Ola e benvidos. A ver, parémonos a pensar un momento. Quen somos realmente? Hoxe imos explorar esta pregunta, pero desde unha perspectiva moi concreta, a da antropoloxía cristián. Imos mergullarnos nos seus textos para ver que resposta nos ofrecen. Son as preguntas de sempre, verdade? De onde vimos, para que estamos aquí, todas as culturas e todas as filosofías tentaron dar coa resposta. Pois hoxe imos ver que nos di o pensamento cristián, indo directamente ás súas fontes para entender a súa visión sobre nós, sobre a persoa. Para non perdérmonos, organizamos esta análise en 4 pasos moi sinxelos. Primeiro, imos á idea central. Despois, vemos os pilares que a sosteñen. Logo, comprobamos como se aplica todo isto en algúns textos clave e, para rematar, unas preguntas para que todo quede ben atado. Imos alo. Moi ben, pois, empecemos polo principio de todo. Que é isto da antropoloxía cristiá e, sobre todo, que resposta dá á gran pregunta sobre a nosa identidade? A clave está xusto aquí. Non estamos a falar só de bioloxía ou de socioloxía. É unha mirada que nace da fe e considera que para entendernos de verdade hai que partir dunha idea, dunha premisa fundamental que o cambia absolutamente todo. E aquí a temos. Esta frase do libro da Xénese é, digamos, a pedra angular sobre a que se construe todo. Basicamente, o que isto ven decir é que a existencia humana non é unha casualidade, non é un accidente. Dende esta perspectiva, fomos creados cunha intención, cun propósito e cunha conexión moi especial con Deus. Vale, xa temos a idea central, feitos á imaxe de Deus. Pero, que significa eso na práctica? Que consecuencias ten? Pois vexamos os 4 pilares que sosteñen este concepto e lle dan forma. Estes 4 puntos son esenciais. Falan de que a nosa orixe non é o azar, senón un acto de amor. Din que non somos só un corpo ou só unha alma, senón un todo, unha unidade. Tamén recoñecen que sí, que podemos fallar, pero que sempre hai unha posibilidade de arranxalo. E, finalmente, falan dun propósito e dun destino que van máis alá do que vemos. Entón, o punto crucial é este. Segundo esta visión, o valor dunha persoa non se mide polo que ten, polo que consigue ou pola súa posición na sociedade. A dignidade é intrínseca, ven de serie, por así decilo. Cada vida humana, dende que empeza ata que remata, considérase sagrada e ten un valor inmenso. E ollo, que isto é moi interesante. Noutras filosofías, ás veces o corpo vese como algo malo, como unha prisión para a alma, non? Pois aquí non. Aquí o corpo é unha parte esencial e boa de quen somos. O que lle pasa ao noso corpo afecta ao noso espírito, e viceversa. Todo está conectado. Aquí chegamos a un punto clave, un contraste fundamental. A antropoloxía cristiana é moi realista. Recoñece que temos unha tendencia a romper cousas, a ser egoístas, a iso chámaselle pecado. Pero, e isto é o importante, non se queda aí. A outra cara da moeda é a graza, a idea de que sempre hai unha oferta para restaurar, un camiño de vuelta para arranxar o que se rompeu. E todo isto lévanos a un propósito, a unha vocación. A vida ten un sentido que se atopa no amor, na relación e nos servizos demais. E tamén nos dá unha esperanza final, un destino que vai máis alá da morte. É unha visión que lle dá un significado profundo a cada cousa que facemos. Ya abonda de teoría, non si? Imos ver como funciona isto na práctica. Como se ven estas ideas nos textos fundamentais? Imos analizar 2 exemplos que seguro que soan moito. O primeiro exemplo lévanos directamente á orixe de todo, o famoso relato da creación no libro da Xénese. É aquí onde se planta a semente de toda esta idea de ser creados á imaxe de Deus. Ok, aquí temos o texto tal cal. Hai que fixarse neses detalles, nesa repetición de a súa imaxe, na mención explícita de home e muller e nesa instrucción final sobre dominar a terra. Que queren dicir exactamente estas palabras? Pois se o analizamos con calma, atopamos o seu significado profundo. A súa imaxe non ten que ver co físico, senón cunha dignidade única. Home e muller establece unha igualdade radical desde o principio. E o máis importante, dominade non se entende como tiranía, senón como un entargo, unha chamada a coidar e administrar a creación con responsabilidade. Agora imos cunha historia que moita xente coñece, pero que ten moita amiga. É unha parábola contada por Xesús, un exemplo perfecto de como a idea da vocación de amar se pone en práctica dunha forma radical. O contraste é tremendo, non si? 2 figuras relixiosas importantes ven o problema e pasan de longo. Evítano.
pero un samaritano que daquela era considerado un inimigo non só ve o home ferido, senón que sinte compaixón e, sobre todo, actúa. E non fai o mínimo, non. Vendas as feridas, lévao a un lugar seguro e ata paga para que cuiden del. E aquí é onde conectamos todo. Ese home tirado na cuneta, vulnerable, ferido, non perdeu ningún chisco da súa dignidade. E o samaritano responde a esa dignidade cumprindo a súa vocación, a amar ao próximo con feitos. A súa acción é, nin máis nin menos, a antropoloxía cristián movemento. Ben, xa vimos a teoría e xa vimos a práctica. Agora, para rematar, imos deixar unhas cantas preguntas no aire. Son preguntas que nos axudan a procesar e a darlle voltas a todo isto. Despois de todo o que vimos, que implicacións ten esta idea no día a día? Se non é unha semellanza física, de que estamos a falar? Quizáis teña que ver coa nosa capacidade de amar, de crear, de ser libres, de ser responsables. Esta pregunta é fundamental. A ver, se a dignidade depende do que facemos ou conseguimos, que pasa coas persoas máis vulnerables? A resposta cristián, como vimos, é clara. A dignidade non se gaña, tense. Ven da nosa orixe, é un agasallo. A parábola danos unha resposta moi concreta, non si? A vocación non é algo abstracto. Despois de ver o que fixo o samaritano, parece que consiste en ter a capacidade de ver a necesidade do outro, sentir empatía e actuar, incluso superando barreiras e prexuizos. E chegamos á pregunta final, a que o trae todo ao noso presente, ao ahora mismo. Se tomamos en serio estas ideas, que cambiarían a nosa forma de relacionarnos cos demais, sobre todo cos máis desfavorecidos? E que significaría para o noso trato co planeta? En resumo, a visión da antropoloxía cristiá non é só unha definición de libro de texto, é unha proposta de vida, é unha invitación a recoñecer o valor infinito de cada persoa, a asumir a nosa responsabilidade de coidar o mundo e a vivir unha vida guiada polo amor e o servizo. Unha resposta fonda a unha pregunta eterna.